Ola, rapaciños e rapaciñas. Outro ano máis estamos todos xuntos nesta data tan especial, aquí en Bibliocervo. Moitísimas grazas ao alumnado por esta decoración tan acolledora. Encántame. Por certo, entendo que todos sabedes por que vos convoquei aquí hoxe, verdade? Claro, como ben poñían os cartéis, xunteivos aquí para celebrar o meu aniversario e de paso facer un resumo de todo o que vivimos este curso. Este curso lemos moito e ben. Descubrimos contos cheos de emocións, aventuras, risas e tamén aprendemos a mirar con outros ollos grazas ao noso tema central, o proxecto Cada Pinga Conta. Reflexionamos sobre a importancia da auga, do cuidado do planeta e a forza dos pequenos xestos que poden cambiar o mundo. A biblioteca encheuse de contos e propostas sobre sustentabilidade. O teatro foi o fío condutor das bibliotecas escolares de Galicia. Por iso, incorporamos teatro nas mochilas viaxeiras e tamén fixemos pequenas obras teatrais, porque ler tamén é interpretar. Cada semana vivimos momentos máxicos nos recreos con contacontos e lecturas compartidas grazas ao canto, conto, ten. Gozamos descubrindo novas historias e facendo que os libros cobraran vida. Os libros viaxaron polas casas grazas ás mochilas viaxeiras e aos préstamos de semanais, e polas aulas grazas ás caixas lectoras. A lectura nunca para. Onda Puca Radio seguiu medrando. A frase galega da semana tivo moito éxito, e mesmo algúns axudantes fixeron os seus pinitos como DJs. A biblioteca estivo chea de vida, zona de lecturas, de xogos, espazo creativo e moitas actividades para aprender xogando. Os clubs de lectura convertiron os luns no punto lector nun espazo moi especial, onde a palabra e a lectura foron protagonistas. E os cafés con libros compartidos coas familias axudaron a crear un vínculo único entre escola e fogar. Grazas por participar. E como non podía faltar, hoxe celebramos o meu aniversario, cunha festa maravillosa, libros, biscoito e moito cariño. Grazas por acompañarme un ano máis. Sei que hoxe non pode faltar ese himno tan especial e fermoso que temos en Bibliocervo e o que estivestes ensaiando nas clases de música. Grazas, grazas e grazas. Grazas de corazón aos meus axudantes, especialmente aqueles que no tempo de lecer viñeron a axudar a que Bibliocervo seguise latendo día tras día. Asumistedes unha gran responsabilidade con alegría e compromiso. E grazas a vós, a nosa biblioteca medra ano tras ano e mantense viva, chea de maxia e ilusión. Tamén a todos vós, aos lectores e lectoras que abrides libros con curiosidade e aos que vides buscar aventuras, aos que xogades, contades, investigades e sobre todo a quen ven simplemente a compartir un intre comigo. Sen vós, Bibliocervo non sería o mesmo. Grazas tamén ao profesorado, ás familias e ao personal non docente por estar sempre aí, colaborando, acompañando en cada pasiño con agarimo. E chegou o momento de comunicarvos que Bibliocervo vai pechando as súas portas neste curso 2024-2025. É tempo de recoller, de devolver os libros ao seu lugar, de deixar que a biblioteca descanse un anaquiño. Pero, ollo, se queredes un préstamo especial de verán, só tedes que falar cos nosos maravillosos axudantes. Estarán encantados de axudarvos. Eu marcho tamén a descansar un pouquiño, pero xa estou soñando co que traerá o vindeiro curso. Lede moito este verán, soñade, imaginade, porque cada páxina pode cambiar o mundo. En cada historia, en cada conto, eu estarei con vos. Bicos e apertas, amoreas.